Amable Fernández deixa de ser alcalde de Manzaneda tras a moción de censura que lle fixo o Partido Popular e dous tránsfugas do seu partido, o PSOE. Os populares recuperan o bastón de mando tras 18 anos, nesta ocasión nas mans de Pedro Yáñez. Esta moción estaba prevista para o 29 de outubro, pero foi suspendida polo xulgado contencioso administrativo número 1 de Ourense, tras aceptar a medida cautelar presentada por Fernández ou exixir posibles causas de nulidade que o aplazaron ata hoxe. Non é un día fácil para ninguén neste pleno. Unha moción de censura nunca se debe entender como unha confrontación persoal, senón como un mecanismo democrático para conseguir un rumbo que, a juicio da maioría deste grupo, debe cambiar. O que sinto é que se transformase nunha telenovela victimista, menosprezando e vilipendiando aos compañeros desta corporación, os cales sempre nos comportamos máis que cordialmente, con afán de sumar e de aportar, como sabe perfectamente. Chegar a denunciar a un traballador e compañeiro seu únicamente para poder usar uns días máis os medios e os cartos do Concello para facer campaña electoral é unha baixeza moral que sinceramente non esperaba de vostede, como outras moitas formas de actuar que nos levou a este momento. Amable Fernández, pola súa banda, señalou que marcha ca cabeza alta e recalca que os socialistas conformarán unha oposición constructiva. Instou o novo goberno a que cumpra ca súa premisa e traia os 2 ou 3 millóns ao ano que lle reclaman a él. Fanse unhas afirmacións que non veñen ao caso, que se perden subvencións. Outro día xa explicamos allí, non merece a pena ir ao detalle. Este ano, de feito, este venres iría un pleno ordinario. Dentro de un ano vamos a abrir o pleno ordinario. Seguramente non estén os medios de comunicación, pero eu farei o detalle do que o grupo que entra ahora que subvencións consigue para o ano que ven. Nós neste ano, contando o Plan Urbe, que tens que contar que está aí, a residencia e tal, andamos en 900.000 euros de axudas entre a Diputación e a Xunta de Galicia. Unha cantidad que para este Concello é impensable, o sea, é o ano que máis temos, non? Entonces, esos son datos. Podes explicar o que se queira, pero son datos. Están aí, dentro de un ano vamos a ver cuánto diñeiro trouxo esta nova corporación. Que non se conta cos veciños? Bueno, eu falei no outro día, non merece a pena. O sea, o que vexo é unha manifestación nun periódico, falar o que queira. Máis cercano que son cos veciños non creo que vayan a ser eles. Ojalá, e que veña mogollón de diñeiro para Manzaneda. Pero non se pode intentar facer unha moción con esas historias. O PSOE provincial anunciou que levará ao pleno da Deputación unha moción contra o transfuguismo tras unha moción de censura que califican de esperpéntica e que o seu xuízo representa deixadez fronte á opinión da veciñanza.